Unha auténtica tomadura de pelo, así cualifica a CIGA oferta de conservas Dani pola planta de Tennessee no Grove. A proposta da compañía catalá garante só a continuidade de 12 postos de traballo. Tennessee Probeté non traballa con 12 traballadores ou traballadoras. Tennessee, para manterse, ten que manter a totalidade da plantilla que hai agora mesmo, que está alrededor de uns 70, máis ou menos. A Central Nacionalista avanza unha serie de alegacións que van presentar no xulgado, coas que de paso agardan obter información da oferta. Entendemos que vamos a pedir aclaracións evidentemente ao xulgado, que nos digan que 12 traballadores ou traballadoras son e como ten pensado traballar con esa plantilla. É imposible e, como podedes ver, é inviable. Dan indica que precisa 6 meses con ese cadro de persoal reducido mentres renova as instalacións. Comisión Obreiras ve oferta con bos ollos, aínda que reclama que se salven máis empregos, algo o que xa tería accedido a empresa. Dixémoslle que nos parecía moi escaso o número de postos que estaba a ofertar e comprométese a facer hoxe á tarde unha nova proposta na que vai ampliar de maneira importante ese número. A CIGA ademais lamenta que a oferta sexa só pola planta do Grove e deixe fora a de Mos, onde hai en xogo medio cento de postos de traballo, algo que para Comisións Obreiras non é un problema. A planta de Mos é representación da CIGA, nos aí non temos nada que decir, a nos o que nos toca neste momento é defender a planta do Grove, que é onde temos representación sindical. Pola súa banda, a presidenta do Comité de Empresa lamentou hoxe a falta de unidade sindical ao longo do conflicto, cree que se deixou morrer a oferta do empresario Alfonso Caneiro. Si todos tiráramos por este conflicto cando estaba unha oferta encima da mesa como era de Alfonso Caneiro, isto posiblemente salira. Pero que non pode ser a que nos estean metendo sangadillas por todos os lados, trataran de desfacer unha división dentro de Tennessee, como fixeron en outras empresas. Teremos que recordar Alfageme, como quedou Cuca, e non lle chaja con eso que ahora tamén toca a Tennessee. Tamén pon en cuestión o papel do alcalde do Grove, o que acusa de non chamar ningunha soa vez a CIGA para preguntar polo futuro da planta meca.